Hospital do Meixoeiro e o Hospital Nicolás Peña. De forma política tamén queremos rescatar o Álvaro Cunqueiro. Queremos esas 1.465 camas que estuvieron dicindo que teríamos hasta que pasaron as eleccións municipales de 2015, e esas 2.000 camas que iba a haber en Vigo entre os tres hospitales quedaron en 1.260 camas. E queremos tamén contar cun centro de alta resolución no Hospital Xeral e cun centro de alta resolución no Morrazo. E a todos vos os damos non as gracias, os damos máis de 100.000 gracias, unha por cada un dos ciudadanos de Vigo, da comarca de Vigo, que estades aquí.